vaga sendo convidado, percará rico en aldea, venderá prove fiado, non é pra ter casa chea. Oye que adora o veciño, rapaza que dorme fora, era guita da cociña, e de niño que non chora, non che veda boa estiña. Perto do lume ves que nací, ves con vista na casa subí, vete do ano, vete do amor, vete dos anos, non é millón. Al galeno teu outeiro, escribano no portal, el luguermo lo palleiro, salvará se Dios che va. Aí que de taberneiro, e me vais de vendedores, amores de costureira, esas tres traballadores, son che con niños na feira. Certo do lume des que nací, ves con vista na casa vi, vete do ano, vete do amor, vete dos anos, non é millón. Que non escribo, donar sin saber a quen, e dar carto sin recibo, penso que non me convén. Estremeiro peñador, e vas a ventas do río, foi o Vázquez Fornador, e se tene señoría, canto vai no xenillo. Vento do lume des que nací, ves con vista na casa vi, vete do ano, vete do amor, vete dos anos, non é millón. Pois isto vai así. A tía enrólase aí, nese chisme. E despois de enrolada, os fíos hai que pasalos todos por aquí. Por estas casas. Sí, sí. Por isto. Un fío por esta e outro por esta. Cando son aquelas tan bonitas hai que poñer 4 cousas destas ou 3, según. Para as blancas 3. Para as outras tan dibuixadas 4 desto. E estos enganchanse nestes pedales. Sí, sí. Neses pedales. E despois aí hai que gramar os pés para que estos suban e baixen, e aquí é onde cruzan os fíos. E despois aquí vaise enrolando todo nesto, así. Dáselle a isto e vaise enrolando, e ven por aquí xa queda feito. Foi un elástimo que non tuvera nada aí, que quedaba moito mellor. E entonces así é o tear. Existen en As Pontes moitísimos máis artesáns dos que se ven nesta 8ª mostra artesanal Vila de As Pontes. Un exemplo destes artesáns é Dolores Pena, que é tecedora e veciña de Sá. Moi boas noites. Boas noites. Comezamos falando, se lle parece, dos seus inicios. Cando comezou vostede a tecer e por que motivo? Bueno, empecé cando tiña 28 anos. Daquela ainda se facía un peso, tiña os nenos pequenos, era unha forma de axudar, e tiña moitos clientes, que agora xa non hai tantos porque costa moito. E así. E por que empezou vostede? Me parece que as súas irmás xa sabían tecer. Sí, sabía tecer miña irmá máis bella. Despois foi para San Sebastián, e díxome se quería tecer eu, deume moitas cousas das que tiña ela, para ir empezando. E así, fui empezando a tecer, e despois tiña moitos clientes, moitos. E costoulle moito aprender? Non me costou moito aprender, porque como xa houve na casa sempre familiares que tecían, e antes eso en todas as casas había un tear. E eu xa de pequeniña estuve na casa dunhos veciños meus, que éramos varios irmãos, e eu fui para ali, e tiñan un tear, e eu facía as mazorgas, que me mandaban, era de 5 ou 6 anos, facía as mazorgas, as que lles chaman os rollitos eses de... Entonces,
Non sabía exactamente todo, pero costa moito menos traballo aprender que unha persona que parte de cero que non sabe nada. E entonces, pois, non me costou moito traballo. Xa me enseñara algo miña irmá. E incluso algunhas cousas quitei na seu despois de que se foi ela por unha colcha. Destas dibuixadas, pois, mirando pola colcha e contando os fíos, pois, aprendín eu casi sola, pero claro, era porque xa tiña visto algo. E entonces... Vemos que vostede fai moitísimas cousas, mantas, colchas, que máis? Alfombras. As alfombras, as colchas, por exemplo, de lana, facíalles 3 alfombras iguales, cojines, en fin, mantelería, si se quere, con liño, pois se bordan, con algodón e liño, e despois poden bordarse. E así. E que máis duro facer mantas, facer colchas? As colchas dos trapos son as máis duras de facer, porque lles hai que petar moito máis, que senón quedan moi floxas, quedan moi mal, teñen que quedar tensadiñas, entonces esas costa máis en parte, porque lles hai que arrear moi duro co telar, pero, sin embargo, adelántase moito máis, porque son os trapos gordos e sin embargo, os outros que son fíos, pois leva moito máis tempo meter, pero costa menos traballo facelas, así que si as que máis traballo costa, ou sea, as que máis tempo leva son as dibuixadas, esas que lles chamamos de repaso, que son de algodón e teñen como nido da abella ou así, esas leva moito tempo facelas, porque incluso eu entregabas, pois, feitas xa. Feitas de todo, cosidas, co fleco posto e todo, hai que facerlle o fleco no outro aparatiño pequeno, que non é o tear grande, entonces leva moito tempo, esa sí que leva moito tempo facelas. Por exemplo, elaborando unha manta, por exemplo, que é o primeiro que hai que facer? As mantas esas de lá? Sí, por exemplo. Pois, por exemplo, eso primeiro hai que preparala lá. E que tipo de lá? Unha lá calquera? Ai, lá, nosotros era lá das ovellas que tiñamos. Entonces daquela tiñamos ovellas. E hai que preparala, limpiala, lavala, despois cardala con unhas cardas, que ainda as hai ou ainda as teño, e coas cardas, e despois fiala con unha roca, un fío, e un fuso. E fiala e... E despois xa se mete ao tear. E despois xa se mete ao tear. Entón, para as mantas, por exemplo, hai que fiala gorda, moi gorda, que quede moi pelusiña para que faiga a manta máis peluda, que torne máis frío, non? E así. Entón, ali comeza o proceso, xa se empeza. Eso, empeza xa todo, as mantas e todo, hai que facelas en 2 tiras, e despois outras, según se queiran de grandes, según seña a cama. Entón, hai que facer 2 ou 3 tiras. E sobre canto tempo leva a facer esta manta de lã? Ai, a manta de lã, claro, solo do tear. Bueno, solo do tear, ao mellor, 3 días. Pero dedicando solo, que eu nunca dediquei os días completos a... Solo unha vez, por unha experiencia, dediqueimo, pero non era as mantas precisamente, que eran outras colchas finas de algodón. Pero as mantas leva ben tempo, porque non hai que petalas moito, pero acercámoslle o fío para atrás ao modo de tecelas e unha cousa ou outra para que queden moi ben. Leva ainda ben tempo tecelas, porque teño menos urdimento que as colchas, por exemplo. E entonces levan ben tempo, levan tempo. Pero bueno, en 3 días faise a dotear solo, pero primeiro hai que fiala lá, eso sí que dá... Eso dá máis chollo. Eso sí que dá moito chollo para poñela alá xa para facer a manta. Canto tempo se emprega entre fiar e todo isto? Ai, eso sí que xa non o sei. Eu non sei xa o tempo que levaría, porque alá fiábamola ás noites de inverno, cando se cerraba xa, que se non se facía outra cousa, pois fiábamola lá. E despois ainda hai que poñela nas que lles chamamos as mazorcas e todo eso para tecelo e cardala. E primeiro ainda hai que separala, primeiro chamábamos de escarpizala lá ou escarpiala,
abrila toda, moi abertiña para cardala. Leva moito tempo, leva ben tempo. Falaba vostede de que elabora mantas, elabora alfombras, coxíns, colchas. Que materiais emprega? Liño, lá? De todo. Para as colchas, estas que lles chamamos de rapazo, pódese, eu fixen algunhas de lá. Na casa non teño as de lana, pero son igual que as de lá. Fixenas para unha maestra de Lugo, me parece que era. E chamaralle máis a atención unha de lã do vella que lle fixen que é unha de lana, que trouxera a lana, unha lana preciosa. Era moi bonita, pero ela chamoulle máis a atención a que tiña de lã, que traía unha lã tamén moi arregladita, moi fiada. Eran de Villalba, pero ela iba a traballar en Lugo. E chamoulle a atención, porque entonces o algodón e o ordimento era blanquito, blanquito, e ela era en crudo, porque a lã non é tan blanca. E facía un dibuixo precioso. Entonces chamoulle moito a atención a de lado vella, que linda era. Salira moi bonita. E despois tamén emprega o liño. Despois hai o liño, que eu ainda teño aí sábanas moi antiguas, das primeiras que empecé a tecer. Xa están moi gastadas, sobre todo de andar de un lado para o outro, de lavalas e clarealas, que entonces clareábanse. Era liño moi finiño. Esas sábanas teñoas aí, por se queren facer mantelerías, comprábanmas, pero a miña filla non quixo que as vendera. Empezou a bordar e cansouse, pero bueno, están aí, se algún día lles queren facer algo, eu bordar sí que non sei. É boa ansia que me leva, pero non sei. E entonces, eu non teño tempo tampouco, demais, polos anos que teño, mellor poñéndome así ao ponto de cruz, que me gusta moito e tal, pero non teño, agora mesmo non teño nada de tempo. Somos moitos a veces. Pero a calidade destas sábanas, destas mantas, destas colchas é moito mellor da calidade das mantas que se compran por aí. Isto dura anos, non? Sí, isto dura anos. De feito, aló na miña casa, de onde viñemos, ainda non sei se non habrá restos dunha, fixo a unha irmá de meu pai. Cantos anos terá? Ao mellor 90 anos non, pero hai 80, sí, 80 pode aseguralo, que os ten. E ainda é de lá, unha lá máis tiñida que a tiñan con tintes daquela caseros. E ainda hai os restos dela, e non, sin que estuvera así moi bon trato, porque fomos moitos irmãos e nunca se tratan as cousas como cando andan con persoas maiores ou así. Xa sabemos o que somos pequenos. E xa digo, aquela colcha eu acordo na cama sempre. Entonces non había tanta roupa como a hoxe. E botábase a que había na casa. E moito, dura moitísimo, dura moito, moito. De feito, algunhas que hai aquí, eu esta creo que ten 20 anos. Si que os ten, podo aseguralo ademais. Si, é moitas as que teño por aí, esta creo que hai 20 anos que a fixen tamén. Falaba vostede dos tintes, decía que a súa tía, me parece que que metía varios tintes. Contanos un pouco, a hora de cando se fía alá, vostedes tamén a tiñen? Tiñíamola, agora eu hai moitos anos que non tiño así. E por outra parte que non me salen tiñida como daquela, porque me sale a manchas. Pero entonces daquela salía unha lá tamén tiñida, e además non se descoloría gran cousa. E tiñían ou con tintes comprados, tamén había que tiñían coas cascas dos ameneiros. E despois non sei que compraban outro produto que non sei que caparrose ou non sei como lle chamaban, e tiñían con eso. E decían que tiñía mellor que os tintes aínda comprados. Si daquela, bueno, si se tiñía. Todos os alá para facer calcetins, que era, bueno, eu ainda recordo de facer máis calcetins, e ben que me gustaba facelos, porque daquela a lana non había, as outras da feira non había con que comprala. E entonces era da que se facía na casa. E comentaba vostede nun momento da súa intervención que se vendían moito máis antes que agora. Sí. Sobre canto costa unha manta destas?
Eu unha manta desas tiñalle que... Esta, por exemplo, non sei, entre... Para cobrar algo que me cobrira, unha destas, esta de lana, esta xa nin por 25, Sí, porque ten lana, ten moito traballo, levoume moitísimo tempo facela, e esa para que me cobrira a feitura nin por 25.000 pesetas aínda así non sei se me cobriría. Porque tiña que botar un cálculo co tempo que me levaba, o tempo que levo ao fleco xa en 2 días levo a facer o fleco, e despois facela dotear, e despois, leva moito tempo, e despois dá moito traballo esa mesma, e que máis traballo me deu de todas cantas teño aí, esa de colores. E hai outras que ao mellor, estas lisas de todo, que eran as que tiñamos antes, as primeiras que, esa, pois de mano de obra a dotear podo facer nun día. Ese sí, porque adelantan as tiras, adelantan moito, e non ten máis nada que tecer, e listo. E entonces esa, nun día, non facendo outra cosa, nun día sí que a tezo, Pero primeiro tamén hai que urdir e metela a notear, e todas, iso é despois de posta a notear. Nun día faigo, e sobrame tempo de tecelo aquí e tecela ali. E a que se deberá que hoxe en día xa non se veñan a comprar estas mantas? Hoxe en día máis ben as compran os dos pueblos, os das capitales. Os da aldea non lles dan importancia. Por eso de que daquela, como todos os facíamos, nas aldeas pois prefieren comprar do que hai no mercado e non ter estas. Incluso lles tiño ido a alguén que as tiña que as escondía cando as lavaba, eu nunca as escondí. Que lles daban como corte, telas. Iso é máis ben nas aldeas, un pouco... Pero... Eu as que as viron das capitales ou así, sí que lles gustaron moito. Eu fun varios anos á feira. Pero houve algunha ocasión que desa que tanto tempo me levou facela que se reu dela unha señora. E dixo que iso que o facían antes para as vestas. Entonces quedaste un pouco cortada encima do traballo que dan, que uns as aprecian tanto e outros nos dían un disparate, pois non gusta, porque dá moito traballo. E entonces ela non lle deu máis importancia, claro, na súa casa, pois sabería o que é tamén facelas e iso, pero se sabe o que é facelas non lle deu moito aprecio ao traballo. Por iso que cada uns teñen a súa... hai uns 10 anos ou así, e unha señora de Ferrol vendinlle 5 todas xuntas. E dixo a filla que deixaré algo. Porque, sin embargo, os fillos sempre me apreciaron moito o que fixe. Entonces, por iso, máis, a veces me deu ánimo de facer as cousas, Se non, xa tiña deixado hai moito tempo. Os seus fillos, algún sabe tecer? Alguén continúa con esta tradición? Non. Gustaríalle? A filla, por exemplo, di que lle gusta máis que coser. Sabe facer algunhas cousas, sabe? Hai moitos anos, era unha chavaluca aínda, metíase no tear. E sí que lle daba, E aínda que, é como digo eu, como viron algo, pois sempre lles pescan un pouco máis do que costalles menos traballo. Si, facíanme as que lles chamamos as mazorcas, eu poucas teño feito, facíanme sempre eles, tanto o chaval como a chavala, sempre. Despois enseñei, xa digo, hai unha rapaza que das Pontes que lle enseñei eu. E ten a carreira acabada, é unha chica estupenda. E esa sí que lle gusta moito, incluso comprou un tear que foi o de miña irmá. Vendinllo eu. E sobre canto custa un tear? Bueno, se hai que facelo hoxe novo non o sei, porque o de carpintería vale moito. Iso vemos que costa moito. E entonces non sei a madeira que lle poñerán, porque antes chamaban madeira de cerna ou algo así, para que duraran moito. Que teño eu, por exemplo, terá máis de siglo e medio. É moi vello. E agora non sei o que costa. Agora non sei, de verdade non sei, porque agora eu creo que naide fai
Teño visto moi poucos teares novos, moi poucos. E non sei o que pode valer. Cinco anos ou así que a acabei. Que a acabei está sin acabar. E isto que é liño? O liño, o alimento, o máis é trapos. Trapos, e non sei se ten algunha lana tamén. Si, ten lanas. E canto tempo non llevo facer? Porque isto non é... Ai, isto leva ben tempo, Isto leva ben tempo porque... Isto leva o doble das outras por cuenta da cenefa. E máis dos dibuxos que ten. E entón esta leva moito tempo, nunca empleei o tempo todo xunto, nunca. Nunca. Esa é unha das de máis traballo, é esta. Esta está de revés. Esta é a de lá. Esta é de... é lana. Poliacril creo que é. Que bonita. Ten o fleco, estas, cando se les facer as alfombras iguales, por exemplo, eu empecé nas a facer ainda nas acabei. Esta canto tempo la llevou? Tamén é... Ai, esta moito, tampouco non te cin seguido e non o sei, pero esta é das... por cuenta de volverme aquí na Cinefa, que isto tiña yo que facer casi solo, Está unido, pero casi o fixen solo que tiña que facer con moitos aparéticos, con moitas lanzadeiras e cousas así, xa se ve. Porque aquí son os cuadros grandes e aquí son pequeniños. Entonces tiña que estes tecelos á parte para que me salieran estes pequenos e estes grandes. Que entonces era máis bonita, e máis bonita a cenefa, así. E además polos colores que ten moitos. Son preciosos. Entonces xa digo. E aí con que despois xa estou moi. Sí. Isto é unha colcha. Esta é unha colcha de algodón toda. Mira que bonita. Preciosa. Moi blanca. Moi blanca, porque isto é algodón, canto máis se lava, podese ter a clareo, podese facer o que se queira. E os cuidados que hai que ter, porque non pode amarillear. Se amarillan... Hai armarios que os poñen amarillas e os lavos, pois esta creo que non foi lavada este ano, esta tiña sempre de brau, nunha cama pequena. E lavanse, se se deixan a clareo mellor, pero se non eu non teño outro cuidado dela. Está precisamente de estar agora guardada, E non, este é algodón, o cual agora non se consigue. Pero é o algodón mellor para otear, porque é moi blanco e pode blanquearse e non se pon, eu penso que non se pon amarillo este algodón, Esta é unha das máis antigas que fixo. Esta xa hai tempo que a fixen, si, está de haber 20 anos que a fixe. Si, esta está usada xa, que estou varias veces na cama. Como esta teño unha a miña filla empezada, ainda non lle acabei, porque lle teño que facer 3 tiras. Así mesmo. Esta foi a que... Esta é de liño tamén. Esta é de liño. Tamén unha colcha, ganchillada. Si, coas tiras e agora ainda se pode bordar polo medio, que o cual está ainda sin acabar. É bonita. É preciosa. O liño que é bon para as cousas. Si, eu, por exemplo, ordino con algodón. Tapeino con liño. O liño terá anos. Este cambiaron nunha casa e cambiaron por algodón, que o tiñan abandonado. E levar na casa uns 20 anos ou así levaba, cando o usei, é igual. E entonces, como a cativa deben dicir que lle gustaban estas cousas e tal, dixen, bueno, pois agora a ver se a bordas, pero non. Queríalle bordar polos de liño, aínda é algo, non? Así polas listas, xume que aínda lle gustaba máis así. Non sei se é por non, porque non ten tempo de... Estas son as sábanas que tiña, isto sí. Esta foi unhas das primeiras que fixe. A sábana? Sí. Este é moi velliño, Xa está aquí como está. Pero moi bonita tamén. Ademais quentiñas para inverno. É para o brao frescas, ese é o caso.
Sí, pois este é máis en crudo porque o liño nunca blanquea tanto como o algodón. E ademais, creo que estaba feito en algodón en crudo, porque daquela había algodón crudo tamén. Sí, pois estas xa... Estas son as moi velliñas xa. E isto, era moito... Esta leva... Bueno, como as dibuixadas levan máis tempo facelas. Claro, claro. É por aquí, isto. E incluso teño outra aínda que non a trouxo, co centro de colores e toda a redor blanca. Isto que é? Lá tamén? Este é trapos. Estos son trapos? Estes son trapos, pero isto leva o dibuixo tamén pola cenefa é distinta. Ten 2 ou 3 dibuixos, ten. Son moi bonitos, Eso. Esta xa tenes hai moito tempo? Sí, esta xa hai tempo que a teño. O que pasa que agora teño as dobladas aí nun armario. Dura moito, Duran. Sí. Duran, Xa está. Ui, doblou aquí. Xa. Xa está. Estas son as de tempo. E estas son as do tempo de antes. Sí. Que isto para meter na lavadora non é ningún problema tampouco. Ai, non. Nada. Incluso cando as lavei algunha noite quedaron fora. Deixos. Que está ben. E trapos Esta tamén. levo yo facer moito tempo. Non, estas son as que faigo máis rápido. Esta faigo no día, sóbrame tempo do tear solo. Sí, sí. Sóbrame tempo de facela no día, despois de posta no tear. Isto que é lá. Isto é trapos. Sí. Estas son trapos. Sí, estas son as máis baratas tamén. As que menos costan de todo. Porque os trapos fanse de tiras. Sí, sí. Hai que poñelos en tiras e despois metelos para tear e listo. Esta é a man. Estas sí que duran tamén. Esta é unha eternidade. Precioso. Isto é lá. Isto é lá. Isto é lá. Isto todo lá. E leva moito tempo estas? Leva. Estas levan máis tempo que as colchas, que a colcha é esta. Sí, sí. Que as outras non. As outras, pero esta en 2 días tamén ven a tempo. Que queda sola. Isto é eterno tamén. Sí. Así que para secar é máis difícil, non? Sí. Que as outras. Leva máis tempo porque, claro, están moi tupidas. É como ela, simplemente. Xa está. Queremos aquí a cosa. É verdade que eu xa non me acordaba dela. Sí, foi a última que fixen esta. Esta foi a última que fiz. Sí. Que moi bonita. Que ainda a tiño sin o fleco tamén. Tuvera o fleco ainda era máis bonita. Ui, esta cos debuxos e que debo de dar. Sí. Os debuxos que ten. Cos dibuxos hai que meterllelos xa, hai que facer o dibuxo cando se meten os fíos no tear. Xa hai que facer o dibuxo este, despois faise, hai que saber dar aos pés. Pero xa hai que meter os fíos que faigan este dibuxo. E leva moito tempo. Teño que ler nun papel e máis meteles nos lizos. E por iso que así. Este teño yo fleco empezado e a ver se algún día yo acabo. E así.
se fai.